falar dos topónimos. A toponimia estuda os topónimos, que son nomes propios lugares, a súa orixe e evolución. A acebeda é un fitotopónimo que significa lugar onde abundamos acebos ou acíbulos. A guieira é un zootopónimo que significa lugar onde abundan as aguias. Magazos é un antropotopónimo que está relacionado con la tiruba Catius. Riosur é un hidrónimo que significa terreos á beira do río. Berxeles é un topónimo de orixe occitana que quere dicir horto con unha gran variedade de árboles, froiteiras e de flores. Xerdiz é un topónimo de Ourol que provén de orixe xermánica e dun antropotopónimo xavenicus. De fitotopónimo do concello de Viveiro. A Carballo é un fitotopónimo e un carballo grande. A xotopónimos, nomes de lugares referidos a algúns santos ou a advocacións sagradas. San Pantaleón de Cabanas é un exemplo de xotopónimo do concello de Ourol. San Andrés de Poimenta é un exemplo de xotopónimo de Viveiro. O topónimo Carreira de Viveiro de Viveiro de Viveiro indica a presenza de tiros caniños creados polo Vasco de Viveiro de Viveiro. Mosteiro é un topónimo de orixe latina que procede do latín monasterio. Vilar é un topónimo xenérico de núcleo de Viveiro. Atalaia é un topónimo de Celeiro, concello de Viveiro de orixe árabe. Alcaceñas é un topónimo de orixe árabe que significa viños de auga. Os antropotopónimos refiren a nomes de persoas ou de familias. Ferrol provén de Ferrol, pero según Murguía ten orixe de Faro, e según Viceto é de orixe Centro. Requián é un antropotopónimo desde Requilani, forma xenético de Requila, indicando o nome dun antigo posidor de Villa, explotación agrícola, de orixe xermánico. Os topónimos son topónimos relacionados coa fauna, domésticos e salvaxes. As lobeiras é un exemplo de un topónimo. É dos muiños, é o procede do latín piscali. O meu topónimo é a armada. Refírese a unha trampa para cazar animais. É a súa orixe do latín. O meu topónimo é a abrela, é un topónimo de cobo de Sevideiro, de orixe latina, que procede de Abra, que é unha abella pequena onde pode fundar os papos. O meu topónimo de Bambena é de San Pedro, o seu orixe era que era o pau retorto e servía como un arado. O teu significado tamén era o diminutivo de campo, de Bambena. Paredes é un topónimo do concello de Ourol que significa poboación amurallada e un topónimo de construcción. O meu topónimo é Acevedo, que é un topónimo do concello de Xove, ten orixe latina, é un topónimo e significa lugar onde abundan os acebos ou os olivos. O meu topónimo é a Balea, que é un topónimo de Viveiro. O seu significado é que é un lugar onde cazaban baleas, é en la terra xeratín, é o fitotopónimo. O meu topónimo é a Basanta, posiblemente de Agra Terra, de Basanta, sendo Basanta o apelido do poseidor, o nome de Basanta é de orixe prelatina. O meu topónimo é Donado, igual que as Donadas, é un topónimo do concello de Ourol de Fondo Tenerato, Xerra Queimada. O meu topónimo é Ascoga. A súa orixe é de Xove. A súa definición é pedra da cor do ferro. De aquí deriva a Ascoga. O meu topónimo é Ascoga. É un topónimo de Ourol, de orixe latina. Esta palabra ten moitas acepcións, que unha delas é o cárcel. Significa un terreo de forma semicircular rematado en un terraplén. A calva, fai referencia ao lugar que en vegetación arbórea ou arbórea.